sí que a súa reflexión, con todo o cariño tamén que lle teño, é preocupante. Ternos interrogado tantas veces sobre por que non era democrático facer isto é gravísimo, cando nesas preguntas que vostedes se esforzaba a facer estaba a resolución da problemática. E é que non é o mesmo o trámite de urxencia no que aquí se están a atacar, insisto, máis de 15 normas que exixirían un debate sereno, primeiro sereno, segundo con un trámite ordinario de debate desas normas, pero o máis o importante en democracia, coñecido por este Parlamento e tamén en democracia, coñecido con absoluta transparencia pola cidadanía do noso país, que é o que están a cuestionar todos os tribunais, incluído o Tribunal Constitucional. Eu non vou a discutir con vostede do que din as distintas sentencias, pero insistolle en que están a sinalar que non hai razóns nestas normas de falla de constitucionalidade, pero sí que hai razóns de auténtico ataque á técnica correcta nunha democracia, á técnica legislativa. E falan as sentenzas de fraude á democracia. Entón, que vostedes nos pregunten aquí sobre isto é gravísimo, gravísimo. Segunda cuestión, señor Fariñas, non se trata de balbordo. O balbordo o está a crear o Partido Popular cando incorpora esta norma que é definida como lei ómnibus polos tribunais, non por esta voceira, polos tribunais. E esa lei ómnibus, que ademais, volvo a dicir, é aproveitada para cumplir cos agasallos ou coas peticións dos grupos lobistas, señor Fariñas. O balbordo ben provocado polas ringleiras do Partido Popular. Insisto, caso Senlleiro, autovía da Costa da Morte. E volvemos a insistir, imos ver como acaba esta cuestión. Vostede aduciu unha praxe terrible, que así nos vai, na democracia, que o tima o tú máis e ademais mirar cara atrás, poñer o espello retrovisor. A verdade, se vostede aducía aos gobernos anteriores sinalando que podía haber algún tipo tamén de irresponsabilidade ou vulneración normativa, o que tiña que ter feito vostede de ser así era acudir aos tribunais. Como non o fixeron dende o Partido Popular, a cousa está zanxada, señor Fariñas. Pero mire, o máis preocupante da reflexión que vostede fixo aquí é que, mire, máis alá da discusión académica que hai sobre se existen as clases medias ou non existen, unha discusión para logo, o que todos os académicos están de acordo nestes intres é que o que están a provocar as políticas dos neocons, singularmente en Galicia, do señor Álvaro Núñez Feijóo, é que se está cargando, cepillándose as chamadas clases medias. Xa non hai clases medias nas familias, hai pobres. Xa os traballadores e traballadoras non son mileuristas, son pobres. E segunda cuestión, señor Fariñas, na segunda intervención, por favor, explíquenos por que excluen ou a conselleira, explíquenos por que excluen a extracción de pizarra e outros áridos dese novo tributo que crean. Porque me quere dicir vostede que a extracción de pizarra e de outros áridos non é altamente contaminante. A mí pásame como señor Forquera, son de letras, pero ata eso eu sei que a extracción de pizarra é altamente contaminante. Atenden vostedes os intereses dos pizarristas de Valdeorras que actúan ás veces presuntamente como unha auténtica mafia? A quen están defendendo vostedes, señor Fariñas? E remato con outra cousa que non tive un tempo na primeira intervención, que tamén é moi grave, que xa discutín con vostedes nun debate. Artigo 85. Racionalización dos contratos do transporte escolar. Agora vostedes, como defenden as clases medias, van a atacar tamén ao transporte escolar, porque efectivamente en Galicia temos unha poboación dispersa e saímos moi caros. E vou ler o que di a proposta da Lei de Acompañamento. Artigo 85. Para os efectos do disposto na legislación de contratos aplicable aos contratos de transporte escolar da Xunta de Galicia, considerarase que concorren motivos de interese público para a súa resolución ou modificación
Nos supostos, aquí falan vostedes eufemísticamente, de racionalización e estructuración derivadas de cambios nas condicións dos trazados e infraestructuras viarias, no número características dos pasaxeiros e na rede de centros de ensino, así como de necesidades de optimización dos servicios, sempre que estas últimas teñan como finalidade o logro dos objetivos de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera. Señor Fariñas, xa discutimos unha vez sobre isto, que o seguinte paso que van a facer vostedes é cargarse o transporte escolar do noso país. Por tanto, insistimos, instamos a devolución deste proxecto de lei. Gracias, señoría.